Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Nesta madrugada na que por fin parece chegar a primavera, con certo atraso, quero vos falar dun gran poeta coruñés que desde a cidade herculina colabora de forma cotiá con nós, a xente do redor, no desenvolvemento da cultura galega. Trátase de Carlos Abeledo, do que poñerei voz aos dous poemas que no número 14 da nosa revista regálanos. O primeiro titúlase Bolboretas brancas. Difícil comprender a mente humana cando ferven as ideas dentro. Ola de barro feita co pó do paraíso, que non estoupa, pero fende e agrétase ata facerse anacos. E van caendo pouco a pouco as palabras que aman, tamén outras que feren, que van convertendo o mundo, chamando as cousas polo nome. E ás veces é como un auditorio de bolboretas brancas que levantan o voo cando estarrecen ao escoitar os queixidos afogados polo lume que provoca a nosa dor. O segundo titúlase Na nosa lembranza. A tempo estou de escribir para laiarme do que pasou con outros, de aqueles que nos deixaron feitos arcos, castelos e acueductos, traballadores que botaron unha man para que todos saíramos do lixo, aqueles que morreron baixo as balas asesinas que deixaron nenos orfos, viúvas novas aldraxadas. Tereivos que dicir que foi horrible, mais non serei quen de explicar con 1000 palabras a dor que nos deixaron. A dor que sego tendo eu hoxe en día, pola xente inxustamente maltratada, ou deixada na caneta morta. Lembremos estes feitos, non podemos esquecelos da memoria. Gracias, Carlos.